Boa tarde a todos e a todas. Gracias por estar aquí. Hoxe temos o prazer de ter connosco a don Jesús Alonso Montero, que vai nos falar da cultura galega no exilio, e a Fran Estévez, que dará o toque poético musical a esta conferencia. Decir que Jesús Alonso Montero, ensaísta e polígrafo nado en Vigo en 1928, pasou a súa infancia e adolescencia en Ventosel, Ribadavia, a terras dos seus pais. Por idade e actividade, pertence a xeración de escritores que comenzaron o seu labor intelectual e cultural após a Guerra Civil Española. Licenciado en Filosofía e Letras na Universidade de Madrid con premio extraordinario, doutoras en 1966 na Universidade de Salamanca unha tese sobre Curros Enríquez. Militante do Partido Comunista desde 1962, foi represaliado en varias ocasións por mor das súas actividades políticas, chegando incluso a ter que ser trasladado no curso 1975-76 ao Instituto de Montilla, Salamanca. Foi catedrático de Lingua e Literatura Españolas de escolas de Magisterio, exercendo en Palencia, Lugo e Madrid. Actualmente é membro da Real Academia Galega e do Consello da Cultura Galega, así como catedrático emérito da Literatura Galega na Universidade de Santiago de Compostela. Director do Centro de Estudos Rosalianos e presidente do Foro pola Memoria Republicana de Galicia. No campo da sociolingüística pode reclamar para sí o papel de iniciador dos estudos sociolingüísticos modernos sobre o galego con obras como O porvir da lingua galega, 1968, O que compre saber da lingua galega, 1969, ou o polémico informe dramático sobre a lingua gallega, 1973, onde retorna as súas teses apocalípticas sobre o galego, marcando incluso unha data para a morte do galego. Esta obra será contestada de diversos sectores. É autor de estudos sobre os máis importantes escritores galegos. Páxinas sobre Rosalía de Castro, 1954-2004, Curros Enríquez no franquismo, 1936-1971, Luis Pimentel, biografía da súa poesía, Celso Emilio Ferreiro, ou As palabras no exilio, biografía intelectual de Luis Seoane. Publicou tamén obras sobre outros moitos escritores na nosa terra: Mendiño, Negras Vilas, Lorenzo Varela, Vicente Risco, Ramón Cabanillas ou Álvaro Cunqueiro. Mas tamén son numerosas as súas incursións noutros ámbitos da literatura galega, a poesía popular, poetas alófonos en galego e, nomeadamente, a problemática social e cultural do idioma galego. O seu labor de estudo non se cinxe únicamente a literatura en galego, posto que tamén conta con estudos sobre autores da literatura galega como Antonio Machado, García Lorca, Unamuno ou Valle Inclán. Boas noites, miñas donas e meus señores. Eu sempre trato de vostede, mesmo os alumnos que teñan menos de 10 anos, polo tanto, permítanme esta licencia. E sempre recordo que un home moito máis sabio que a min, que se chamaba don Francisco Giner de los Ríos, que era alá polo ano 1880 catedrático de Filosofía do Dereito na Universidade Central, que era daquela a Universidade de Madrid, na que eu anos despois estudaría, trataba a un alumno que logo ia a ser glorioso, que tiña 9 ou 10 ou 11 anos e que se chamaba Antonio Machado, trataba de vostede. Polo tanto, eu non quero ser diferente a don Francisco Giner de los Ríos. Eu creo que tratar de vostede boa cousa. Só hai seres humanos que tratan de ti a todo o mundo como ao rei de España, pero un non está en condicións de poder tratalo de ti. Comprenden? Polo tanto, en materia de tratamentos, cando non hai reciprocidade, o que hai é despotismo. Porque se eu agora tratase de ti a Gustavo, enténdese que el tamén ten o mesmo dereito para tratarme desa maneira, pero o feito de que se dirixa a calquera español de 10 anos ou de 108 anos, o actual rei de España, sabemos que un non ten o dereito de tratalo de ti. Por lo tanto, eu creo que o vostede está ben entre persoas que en principio non teñen intimidade. O día que haxa intimidade, naturalmente non pasa nada. Eu sempre digo algo que sorprende. Unha vez eu fui a un banco
que está preto da miña casa en Vigo, é unha rapaza por aí de 20 ou 21 anos que era a que tiña que facerme a operación bancaria que eu ia realizar, a unha persoa que eu daquela quería, eu teño agora 82 anos, 3 meses e 17 días, pois daquela tería 80 ou quizáis 79, a rapaza que non chegaba aos 22 anos, a rapaza empezou a tratarme de ti. Eu comprendo que eu son un pouco especial para os tratamentos, porque, entre outras cousas, teño publicado bastantes traballos sobre o problema dos tratamentos. Cando existen nos idiomas tratamentos, por algo é. En primeiro lugar, nunha sociedade hai persoas máis vellas e menos vellas. Nunha sociedade hai persoas máis virtuosas e menos virtuosas. Hai persoas que eu coñezo e persoas que eu non coñezo. Hai persoas que teño dereito a tratar con intimidade, son os meus fillos ou os meus netos, e hai persoas que non teño dereito a tratar con intimidade, porque se eu agora trato aquela rapaza de 22 anos de ti, entro na esfera da súa intimidade, como ela entrou na esfera da miña intimidade cando me tratou de ti, e non ten dereito. A intimidade para os íntimos. Agora o que lles vou a decir é un pouco aparentemente escandaloso. Eu dixenlle a rapaza para que entendera: se eu agora lle toco un peito, que opinaría? Porque está ben ou está mal tocarle un peito a unha rapaza o primeiro día cunha B? Porque o peito pode ser tocado polo seu noivo, polo seu amante, polo seu marido. É dicir, o feito en sí nin é bo nin é malo, pero por unha persoa. É dicir, pode ser tocado porque ten dereito a entrar na intimidade. É para que se entenda ben o problema. Por lo tanto, vostede non ten dereito a tocarme a mí os peitos. É dicir, non ten dereito a entrar na esfera da miña intimidade. Así que, señoras e señores, como eu sei que hoxe, entre o alumnado dos institutos, supoño que isto non será unha excepción, é infrecuente que un señor tan veterano como a min se dirixa a xente tan nova tratando de vostede, pois pensarán que é unha peculiaridade exótica. Non, responde no meu caso a unha reflexión profunda que veño facendo, e non hai moito tempo publiquei na Voz de Galicia, precisamente a propósito do que acontece no ensino, unha reflexión sobre que se entende por tratar de vostede, que no norte de Lugo dícese aseñorar. Don Arsenio foi alumno meu, tuve esa sorte, ese privilexio de ser no curso 68-69 profesor de literatura no Instituto Masculino de Lugo. Digo masculino porque daquela os rapaces ían ao instituto e as rapazas ían a outro. Era unha das excelencias do franquismo. E dito isto, miñas donas e meus señores, antes de entrar en tema, voulles confesar dúas cousas. Unha, eu quizáis son a persoa en Galicia que teña pronunciado máis conferencias, máis que Otero Pedrallo. Bueno, porque teño moitos anos, porque vivín en ámbitos onde era proclive este tipo de actividade. Eu fui un profesor de instituto moitos anos, fui un profesor da Escola de Magisterio, fui un profesor da Universidade, primeiro en Vigo, por aquí ando unha alumna que é profesora de inglés, que ainda me recordaba as miñas clases sobre o soneto 23 de Garcilaso de la Vega, que empeza en tanto que de rosa e azucena, e logo xubileime como catedrático de literatura na Universidade de Santiago. Unha das cousas que se aprende no exercicio da docencia, pois, é a falar. É a falar, a ser posible, axeitadamente, porque non se fala dunha mesma maneira, cando eu era profesor de instituto, a alumnos de 12 anos que estaban en segundo de bacharelato, que se falaba aos alumnos de preuniversitario daquela, e non se fala da mesma maneira un alumno de preuniversitario que un alumno de segundo de literatura na Facultade de Filoloxía, que era o curso que eu impartía
do ano 89-99 en que me xubilei na Universidade de Santiago. Por lo tanto, eu teño unha biografía de conferenciante cuantitativamente moi fértil. Pero voulles dicir unha cousa, poucas veces me vin tan sorprendido como a hoxe que uns alumnos dun instituto organizan unha conferencia. Non saben que ben me fixeron, porque realmente teño que confesar tamén que desde hai bastante tempo son un pouco escéptico. Son escéptico con relación aos alumnos, son escéptico con relación aos profesores, son escéptico con relación á sociedade, son escéptico con relación á administración, porque tampouco teñen que ser gloriosos ou prodixiosos os alumnos e os profesores se a administración que nos goberna é unha administración. Esta é a anterior e a que veña. Non estou facendo aquí partidismo. A administración tampouco está á altura das circunstancias, polo tanto, os administrados, profesores en primeiro lugar, alumnos en segundo, por que van ser mellores co conselleiro, co director xeral, etc. E vivimos nunha sociedade que está trivializando as cousas. Eu sempre digo nas miñas conferencias desde hai moito tempo que educa máis un programa protagonizado por Belén Esteban que todas as clases de literatura que se dan nas 54 universidades españolas, nas 54 facultades de letras que hai en España. E, por lo tanto, todos nós, vostedes tamén, somos víctimas deste organigrama. E como eu vivía mergullado nesta especie de pesimismo ou de escepticismo, de súpeto, unha voz amiga daqui da Guarda comunícame que hai uns alumnos de segundo de bacharelato deste Instituto da Guarda que queren organizar unha conferencia sobre un tema literario e concretamente sobre o tema dos escritores galegos que a partir do 36 ou do 39 foron ao exilio a América